Estou aquí, estou aquí. Quen dixo eso? Eu escoitei así como se fora un cocodrilo. Si vedes a cocodrila, sabe? Ande, ande. Ande, ande. Non o vexo por ningún lado. ¿Dónde está? Ese cocodrilo está un pouco parvo. Non está tan parvo. Quen falou aí? Pero por que me estás perseguindo tan rato? Son un cocodrilo que non teño amigos, quero ser o teu amigo. Pero os cocodrilos non comen as persoas e os animales. Eso non o entendo. Pero se son unha cocodrila vegetariana. E eso que é? Eu que sei, dixo o meu profe Martiño. Teño frío, e que quero ir a tua cocina. Bueno, pois ali teño unhas mantiñas e seguro que te podo arropar hasta que pase a neve. Pero prometes que non me comas nada? Vale. Bueno, pois vamos, e cando pase a neve levarei a tua casiña e iremos tomar un picnic e iremos á praia. Que sí, muller. Digo, o sí. Segura, non me vayas con eles, pois cando vayamos á playa. Non,